Este ano vamos a convocar, volvemos a convocar, ordes de axudas para aquelas empresas que queiran acreditar proxectos de igualdade dentro do seu manual, do seu procedimento e das súas prácticas laborais. Puxemos o primeiro plano da conciliación da vida personal, sabendo que non é posible unha igualdade real se non hai unha posibilidad de conciliación da vida personal. Na pasada legislatura, a pesar das dificultades que vemos pasando en boa parte de Europa, moi especialmente en España, creamos 3.000 novas prazas públicas de escolas infantis. Nesta legislatura, que acaba de comenzar no mes de outubro do pasado ano, temos o compromiso de crear outras 3.500 plazas novas de escolas infantis, coa cual, en dúas legislaturas, estaríamos creando 6.500 novas prazas. Este objetivo de 3.500... Nesta segunda legislatura, neste momento podemos acreditar que 700 plazas son as que poñeremos a disposición este ano 2013 e que 2100 restantes están planificadas conforme ao calendario 2013-2016. En definitiva, estamos empeñados en evitar que a crisis económica sexa un pau máis nas rodas da equiparación real e efectiva no mercado laboral entre mulleres e homens. Eh, creo que ben me merece a pena volver outra vez a poñer en valor a política preventiva.